A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Pois estamos a final de febreiro, xa empezamos a ver os primeiros movimentos na contorna. A min encántame empezar a ver, xa ves os ameneiros que empezan a brotar, xa ves as primeiras ameixeiras que empezan a brotar, oye, aquí algo se está movendo. En 15 días empezaremos a ver os primeiros brotes, entonces, bueno, empeza a ver xa actividade no viñedo. Os traballos, pois estamos acabando as tareas de poda, ainda estamos en febreiro, estamos en plena época de poda, atados, e despois xa empezamos pois o tema de abonados, algún análisis de suelo, algunha materia orgánica, algún encalao que estamos facendo, non? Entón, estamos nunha actividade pois das máis intensas. Despois da vendimia, para min é a actividade de máis intensidade que temos os viticultores, non? Acabando as labores de inverno e empezando as de primavera. E sí, de momento as yemas ainda están cerradas. Incluso é recomendable, pois en viñedos pois con exceso de vigor ou en zonas que son máis sensibles ás heladas, estas podas tardías pois teñen certos beneficios, non? Vamos a restar vigor e vamos estas zonas pois máis proclives aos problemas de xiadas, pois vamos a retrasar esa brotación pois unha semana, 2 semanas, que igual é o suficiente como para que libren de xiadas tardías como xa se deran pois en anos anteriores, non? Os análisis de suelo pois aínda se poden seguir facendo e despois pois a aportación agora sobre todo de materias orgánicas e de calizas, que ao final o mantemento pois vai por aí. Se hai algunha corrección pois con algún abono, algún NPK, se é un produto soluble, como pode ser o magnesio ou o nitróxeno, habría que aportar un poquinho máis adiante cando realmente a planta o vai a utilizar para evitar pois que haxa problemas de lavados de chuvia. Fósforos e potasio xa se poderían ir botando agora. É dicir, en febreiro pois está sendo un pouquiño máis cálido do normal. O normal sería que no mes de febreiro pois tuveramos estes días de frío, incluso con granizo e de chuvia. De chuvia vamos ben, pero de frío pois está sendo así. Normalmente pois os días cálidos de febreiro pois anticipan unha brotación e, bueno, temos que estar expectantes a como vai vir esta brotación. Pois que se fixen tal como está o suelo, é dicir, as cubertas vegetales a partir de ahora, pois ahora a maior parte dos viticultores xa trituramos as vides, pero ter a cuberta vegetal xa recortada porque a raíz xa se empeza a mover e, ademais dos nutrientes que lle poden aportar os abonos, é tan importante pois que a cuberta vegetal non estea competindo por estes nutrientes, sobre todo nos momentos de brotación, mentres a materia orgánica do suelo pois non empeza a traballar e a liberar todo o que ten que liberar. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña.
É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Xunta de Galicia declarará zonas vulnerables a nitratos varios concellos da comarca do Salnés. En concreto, son os municipios de Ribadumia, Vilanova, Meis e Cambados. As análises realizadas en augas soterradas indicaron que os niveis de nitratos de orixe agrario ou animal detectados están por riba das normativas estatal e europea. Pois significa poñerlle nombre á determinación desas contaminacións que resultan das tomas de muestras das analíticas deses pozos. O propio decreto que regula esas zonas vulnerables di que, de acordo coas tomas de muestras deses pozos de agua que hai, que están ubicados e teñen unha geolocalización, hai que declarar zona vulnerable, aguas arriba, toda a vertiente, toda a conca, que resulte afectada, é dicir, as aguas que vayan a esa zona, a ese pozo en concreto. A medida tómase despois de que o Ministerio para a Transición Ecolóxica fixera público o mapa de augas contaminadas en España, que se publica cada 4 anos. Despois da declaración, a Xunta ten un período de 2 anos para elaborar un plan de acción que incluirá un código de boas prácticas para os sectores agrícola e gandeiro das zonas afectadas. A Xunta de Galicia, a Administración Autonómica, ten outro plazo de 2 anos para elaborar e presentar e aprobar un plan de acción, no que van implícitos pois un código de boas prácticas con determinadas condicións, tampouco excesivamente difíciles de cumplir, e un plan de acción que determina basicamente pois algúns períodos nos que non se pode aplicar os xurros ou os fertilizantes, ou sobre todo se chove moito, se hai escorrentías, ou determina que hai que ampliar as fosas de xurros, ou que hai que cubrilas para que non emitan... Bueno, en fin, hai unha serie de requisitos e de condicións que son de obrigado cumprimento e que son revisables cada 4 anos e que poderían, en 4 anos, ou nos que os resultados o indiquen, poderíase eliminar xa a zona vulnerable. Ou, en caso contrario, se empeoraran os datos, habría que reforzar esas medidas, ese código de boas prácticas, ese plan de acción. No caso do Salnés, apúntase as extensas áreas de viñedo e ao uso inaxeitado de fertilizantes orgánicos e químicos nelas como a orixe destes elevados niveis. Esta semana, na subdelegación da Xunta en Pontevedra, foron convocados os alcaldes dos 4 municipios para trasladarlles esta situación. A intención é manter máis encontros nos vindeiros días con outros actores implicados. Nos próximos días, creo que o lunes, cos sindicatos e organizacións agrarias, a partir de aí temos coas cooperativas, coas asociacións de produtores, cos produtores en xeral, temos tamén incluso coa distribución e coa industria, porque isto leva aparellado un proxecto de circularidade. Así as cousas, aseguran dende a Xunta que todos os pasos que se darán irán dirixidos á posta en valor dos produtos agroalimentarios e do traballo destes sectores. Axudar a todo o mundo, non fracturar as producións extraordinarias que se fan na nosa comunidade autónoma e darlle, se cabe, como decía antes, aínda máis valor engadido aos nosos magníficos produtos agroalimentarios. De feito, segundo adiantaron, traballan na posta en marcha dun novo selo de calidade que se outorgará aos produtores que asuman técnicas recomendadas e acaden produtos feitos de xeito sustentable. E vais implementar unha marca de calidade que se vai chamar, pois, no caso da gandaría extensiva, un sello de gandaría extensiva, no caso de outros produtos, pois o mesmo, un produto de circularidade e de sustentabilidade ambiental. No? A Xunta de Galicia quere poñerlle esa doble circunstancia favorable aos produtores. Por unha parte, a xestión sin custe para as súas explotacións dos xurros excedentes e, por outra parte, ese sello de circularidade que lle otorgue, se cabe, máis valor engadido aos nosos produtos. O Goberno Autonómico calcula que a declaración destes municipios como zonas vulnerables se formalizará nun prazo de 2 a 3 meses. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí.
O Diario Oficial de Galicia publicou as resolucións da Consellería do Medio Rural das axudas para a elaboración e comercialización de produtos vitivinícolas e para a execución de medidas de promoción deste sector en mercados de terceiros países, cun investimento de algo máis de 6,5 millóns de euros. As achegas para a elaboración e comercialización permitiron beneficiar 28 entidades, a maior parte delas nas provincias de Ourense e Pontevedra, cun orzamento de 5,2 millóns de euros. Esta liña ten como obxectivo mellorar o rendemento global das empresas do sector vitivinícola e a súa adaptación ás demandas do mercado, así como aumentar a súa competitividade. Ademais, contribúen tamén a fomentar a certificación ambiental das empresas, propiciar a produción ecolóxica e os produtos acollidos a réximes de calidade e favorecen a innovación e a implantación de novos produtos. Ao mesmo tempo, impulsan o incremento da dimensión empresarial, potencian a participación dos viticultores e elaboradores na cadea de valor e impulsan os investimentos e comercialización e promoven a introdución das tecnoloxías digitais. Por outra banda, a liña de axudas para a promoción do sector vitivinícola en terceiros países resolveuse con 13 entidades beneficiarias, íntegramente nas provincias de Pontevedra e Ourense, e un importe total de 1,3 millóns de euros. Estas achegas teñen como fin promocionar o coñecemento das características e calidade dos viños galegos para contribuir á mellora da súa competitividade. Persoal da Ruta do Viño Rías Baixas desprazouse ata a Ciudad Real para participar nun taller multirruta organizado pola Asociación Española de Cidades do Viño en colaboración con Rutas do Viño de España. O acto de apertura correu a cargo da presidenta de ACEVIN, Rosa Melchor. Baixo o título Innovación e Cooperación en Enoturismo, unha vintena de rutas do viño españolas puxéronse o día en todo o referente á cooperación e innovación no sector enoturístico. Deste xeito, ao longo desta xornada tratáronse cuestións como o deseño de experiencias paquetizadas, a importancia da innovación e a diferenciación á hora de deseñar experiencias ou a creación de sinerxías entre roteiros, entre outras cuestións. Ademais, os asistentes puideron coñecer as inmediacións de Ciudad Real da man dos responsables da Ruta do Viño da Mancha, que exerceron como anfitrións. Este evento forma parte do proxecto Experiencias de España 1, unha iniciativa liderada por ACEVIN da que forman parte 32 rutas do viño de España e financiada con fondos Next Generation. Dende a Ruta do Viño Rías Baixas aseguran que será a sexta ruta do viño máis visitada de España non é froito da casualidade, senón dun sector cohesionado que aposta por unha calidade enoturística en constante desenvolvemento. Por iso, só esta entidade pode presumir de posuir o maior número de certificacións de Q de calidade turística e ese de sustentabilidade do conxunto das rutas do viño de España, que recentemente foron entregadas polo Instituto para a Calidade Turística Española. O vindeiro sábado 1 de marzo, o Gastroespazo do Mercado de Pontevedra acollerá unha nova edición do ciclo Conversas no primeiro andar. A cita, que busca mesturar música, literatura e viño, contará cun convidado de excepción, Santi Balmes, cantante de Love of Lesbian, que presentará o seu libro Un día en mi cabeza. Ao final é un artista que está metido en moitas cousas, teñen unhas xiras moi grandes por Sudamérica, agora mesmo están en plena xira de presentación de disco. Coincidindo que están na Capitol venres e sábado, pois falei con el para verse o sábado mediodía, sendo o sábado de Entroido, e a eles, como lle gusta tanto o Entroido, pois poder vir a Pontevedra a facer esta conversa. Foi moi doado, a verdade é que el está disposto a calquera cousa, pola relación que temos dende o principio a relación coa Sala Karma que tivemos xuntos, as 3 veces que tocaron ali, máis unha vez no auditorio que fixéramos nós. Entón, pois, está moi contento de poder facer isto. Será unha do mediodía e o encontro estará moderado pola xornalista cultural Belén López. A verdade é que é un luxo poder conversar con Santi Balmes, que, como digo, é un referente da cultura musical do Estado, e poder tamén poñelo en contexto e poder disfrutar deste faladoiro ao redor tamén de unha selección de viños vivos, viños artesanais, a maior parte deles galegos e tamén portugueses, e poder compartir este tipo de iniciativas culturais ao redor dun bo viño. Deste xeito, o Goberno
goberno local abre unha nova edición deste ciclo que nacía a finais do ano pasado, unha proposta que mestura a cultura musical co sector do viño. Este ciclo naceu coa vontade de intentar traballar por unha banda a posta en valor do sector vitivinícola, fundamentalmente o sector galego, para amosar e para abrir novos públicos aos novos viños e a diferentes formas tamén de traballar nesta industria. E sempre buscábamos combinalo con un elemento de lecer que era a presentación de libros de diferentes autores e autoras que tiveran que ver coa música. Con iniciativas como este ciclo, Conversas no primeiro andar, o Concello de Pontevedra afonda na súa aposta por revitalizar o mercado de abastos na procura de atraer novos públicos. Nos parecía que andar do mercado de abastos, abrilo a outros usos, recordar o seu inicio ou a súa natureza e poder achegar a este equipamento público pois novas demandas e tamén novos públicos, novas persoas que se acheguen a coñecelo. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.